Cali. Este que escoitades é o cineasta Carlos Velo, quen naceu nos Pereirós, no Concello de Cartella, o 15 de novembro de 1909. Aos 10 anos trasladouse á capital ourensá, a Atenas de Galicia, para estudiar o bacharelato no instituto, terminando en 1925, cun premio extraordinario. A súa afición ao cine tamén comenzou na súa estancia ourensá. Máis tarde, empezou a ver películas e gravar secuencias con outros grandes cineastas. Velo foi o primeiro alumno en presentar unha tesis de doutoramento en formato cinematográfico. Caracterizábase polos seus planos innovadores para a época, e hoxe é coñecido como un dos pais do documentalismo cinematográfico español, así como unha das figuras clave do cinema mexicano, lugar onde residiu no exilio. Parte da súa obra sigue en paradoiro descoñecido. Afortunadamente non ocurre o mesmo co documental Galicia Finisterre, que foi reconstruído grazas á aparición de 20 minutos de metraxe nun arquivo de Moscova en 2010. Velaquí tedes algúns fragmentos. Carlos Velo participou na dirección da revista Vieirós, xunto co poeta Florencio Delgado. A revista Vieirós é unha revista galega, cultural e literaria, creada en México en 1959, que deixou de editarse en 1968, tras publicar únicamente 4 números. Tinha carácter cultural, antifascista e galeguista, e o seu objetivo era crear unha publicación galega de calidade no exilio e servir entre os exiliados galegos en España. Carlos Velo describía como un país verde, fecundo, de ríos silenciosos e colinas suaves, como un país de longos invernos húmedos e grises, de xentes que falan unha lingua poética e doce, de pombos blancos e verdes vales. Segundo él, é un lugar cunha beleza incomparable. Pois na miña opinión, tiña razón, pero Galicia é moitas cousas. Entre elas, a súa xente, tanto que habita no mar como a da montaña. Estas mulleres son mariscadoras, e ao igual que elas, moita xente da costa sérvese do mar para gañarse a vida. Desde o meu punto de vista como estranxeira, Galicia está xa de paisajes verdes, ríos, cantís, cabos, bosques, montañas e espacios naturais dunha beleza singular, como é o Caurel, os Ancares ou o Pena Trevinca, entre outros. Pola contra, é certo que o seu clima non é tan ideal, porque quizás é moi inesperado, xa que calquera día do verán pode che sorprender con unha tromba de auga. Galicia está chea de ricas comidas, como as súas empanadas ou o polvo a feira, la con congrelos ou seus máis famosos cocidos e os seus ricos mariscos. Esta terra merece ser gozada con calma, deténdose para deixar sorprender polos escenarios, espir os seus segredos e explorar os lugares máis escondidos. Despois de amosarvos sobre a beleza de Galiza, toca tratar outros temas. Todos a coñecemos como un gran pobo, cando en realidade somos unha gran familia. Pese a isto, unha parte dela perdeuse como consecuencia do exilio, repartindo así a nosa cultura e tradición polo mundo. E se a isto lle sumamos as numerosas persoas que nos abandonan para dirixirse cara ás novas e máis grandes cidades, estamos quedando espidos. No caso desta aldea no interior de Lugo, só habitan permanentemente unhas 9 persoas, entre 70 e 90 anos. Os seus fillos e netos ou ben traballan na cidade máis próxima ou ben atópanse no estranxeiro.
e cada vez son menos os pequenos pobos.